Ola, bonituras, son Mónica de Libros e Outros Contos e hoxe estou aquí media vacunada, media contenta, medio sol, todo medio, pero moi contenta de estar aquí para falarvos de libros, que é unha das cousas que máis me gustan na vida. Hoxe vou vos falar dos libros que li no mes de marzo, sei que ainda non rematou o mes de marzo, pero como agora veñen as avaliacións, eu son mestra, quédame moitísimo traballo que facer, así que sei que non vou a ler máis. Entón podemos facer que acabou aquí o meu marzo literario. Entón, no mes de marzo, sabedes que dende Libros e Outros Contos facemos o reto lector anual. Reto lector anual. Este mes de marzo con Barbie Books, que é unha conta que está en Facebook en Instagram, e é unha chica que sabe moitísimo sobre libros, é unha verdadeira pasada, Bárbara. Eu animo-vos a seguila porque aprenderedes moitas cousas e outra cousa non, pero rodearme de xente que faz cousas ben e sabe, pois é unha das miñas virtudes. Entón, neste reto lector de marzo había que ler autoras galegas, faciliño. Entón eu propúxenme ler en principio dous títulos, vale? Un iba a ser Corredoras, de María Reimóndez, e o outro, a ver se o digo ben e non ao revés, Minchas e velloucas, espero, de Lorena Conde. Xa sei que son moi juvenís, que eu xa teño máis de 30 anos, pero apetecíame ler lectura así, que me inspirase cousas boas, non sei, e tiña ganas de ler estas dúas autoras. Así que comezo por Minchas e velloucas, ou velloucas a minchas, vale, nunca acerto, de Lorena Conde. Este libro agora prestei a unha amiga que mo vai devolver, entón deixo-vos por aquí ou por onde se me acorde a foto da portada. Namoroume, de verdade, se estades buscando unha lectura destas que eu lle chamo cantiña, que vos traia vos recordos, que vos sentedes a ler, o mundo desapareza, e sexa todo bonito, e tenrura, e tal, eu recomendo vos esta lectura porque é maravilla pura. Vai de unha neta e a súa avoa, bueno, máis ben vai de dúas nenas amigas e unha pandilla de avoas tamén amigas, e pois que se teñen que enfrontar aí a un misterio. Vamos ver como se enfronta cada unha dende perspectivas distintas, pero o máis bonito de toda a historia é esa relación entre netas e avoas, que me recordou moito pois as relacións que podemos ter calquera que tivésemos a sorte de criarnos cas nosas avoas, e gustoume moito. Ademais é como un canto ao feminismo, un canto a estar unidas, un canto a loitar polo bo, e non hai nada malo que eu lle poida poñer este libro, de verdade. Entón, pois, lédeo porque vale moitísimo a pena. Despois tamén quixen ler Corredora, de María Reimóndez, gustoume tamén moito, mirade, é curtiño, aquí tampouco me matei a ler. E gustoume moito tamén. Vai sobre Jeanette, estaba mirando como se lía o nome, que é unha nena etíope que lle gusta moito correr, e vai un pouco contándonos pois como é a súa vida, que cousas lle pasan ata chegar a ser unha corredora de éxito, e é unha historia tamén faciliña de ler, que apórtache moitas cousas, tenrura, aparte de que, bueno, conta tamén cousas malas, non? Que lle pasan a esta rapaza en Etiopía, tamén a figura das mulleres nun país como Etiopía, pero sobre todo destaca a forza de Jeanette e de súa nai, e a forza de outras tantas mulleres que nos foron abrindo camiño. Entón, vale moito a pena, é unha maravilla, así que Corredora, de María Reimóndez. E diredes vos, Dios, acertaches en todo, eres unha crack nas lecturas. Pois non, porque tamén sigo o reto lector de Asega, que é tamén unha páxina, bueno, unha asociación cultural, e ten páxina de Facebook e de Instagram e de Twitter, creo, igual mo estou inventando. E este reto deste mes era ler a que elas pois dedicanlle este ano, cada ano dedicanlle un ano, a ver, cada ano deciden dedicarlle a unha figura, a unha autora galega, muller, pois ese ano, igual que o Día das Letras Galegas, pero elas chamanlle a Nosa Señora das Letras, vale? Este ano tocoulle Uxía Casal. Eu non coñecía a autora, así que pois
alegreime de comezar a ler a unha autora galega da que non oíra falar, e comecei co Faro de Aldea Longa. Espero que non este inventando o título neste vídeo, creo que non vou dar pé con bola, que tamén vos deixarei por aquí, por onde sexa. E non me gustou. Sinto, sei que é un libro que lle gusta a moita xente, é un libro moi bo, que ten moi boas críticas, pero a mí non acabou de engancharme a personaxe principal, nin tampouco a relación que tiña co seu entorno, que facía igual 20 anos que nos vía, despois eran super amigos, tamén me cansou un pouco as descricións do principio, non sei, non entrei a unha lectura con moi bo pé e funa arrastrando, ata que, deixeino pola metade. Xa sabedes que eu non son das que remata os libros por obriga, igual debería, porque igual un libro non che vai gustando e cando chegas ao final veslle sentido a todo. Eu decidi non facelo xa fai moito tempo porque eu leo por pracer, agora. Entón, por pracer, se non me gusta, busco outro. Entón, non sei se algunha de vós leu este libro e quere comentarme outra perspectiva, agradecería. Eu non puiden con el, sinto de corazón. E despois xa imos con lecturas que lin eu porque me cadrou e porque me gustaron. Esta maravilla, por favor, isto se tedes que facer un agasallo, se queredes comprar un libro que vos vai gustar si ou si, este é o libro perfecto. O sea, é Xelarias, palabras á intemperie, está escrito por Emma Pedreira e ilustrado por Laura Romero. Laura Romero leva o proxecto de músicas galegas ilustradas, que supoño vos soará a todas. Mirade as ilustracións, ten un pouco tamén a técnica do collage, e non sei como explicar este libro, porque é unha biografía sen ser unha biografía. Emma Pedreira escribíndolle a Xelarias, e a Xelarias falando a través de Emma Pedreira. É unha flipada da cabeza, pero é precioso. E emociona, e achégate á figura de Xela, que eu creo que é o principal, o sea que o recomendo moito, é de Bahía Edicións, e non sei que facedes, que non estades baixando a mercado porque vale a pena. E xa a miña última lectura de marzo foi esta, Diario dun pirata confinado, da editorial Urutao, e vou ser moi sincera, eu merqueino porque o autor veu comigo ao instituto. Hai razóns pola que unha merca un libro, esta é unha razón moi válida, vale? E quería ver como escribía Xulio e como era a súa narrativa, non? Xulio, que é Jamaica, en Dios que te criu, inda que agora creo que é Jamas, ou, se estou dicindo unha burrada, os fans do rap e todo eso, corrixídeme por aquí, pois escribiu Diario dun pirata confinado, que é, como di o título, unha especie de diario sobre o confinamento. Ademais, vai a modo de diario, porque vai a modo de poñer a data, escribir o que pasou ese día e tal, e gustoume moito porque recoñecín a Xulio en moitas frases e en moitas maneiras de expresarse. Ademais, sorprendeume a enorme creatividade que ten, a maneira de contar as cousas cunha ironía brutal. Gustoume moitísimo. Co permiso de Julio e de todas vós, quero lervos un pouquiño o prólogo porque vos vai dar unha idea do que vos ides a topar. Escribín este libro durante o confinamento vivido pola pandemia da Covid-19 ano 2020, concretamente no tempo que durou o cativerio en Galicia, que comezou un 14 de marzo e rematou o 15 de xuño. Realicei un capítulo cada día, por así decirlo, en tempo real. A verdade é que non tiña pensado facelo, ata que, de maneira espontánea, case instintiva, escribín a primeira peza no trebello móvil dende o incombustible e increíblemente confortable Renault 21 da miña ía, ese que en vez de asentos ten sofás. A partir dese momento, dese primeiro capítulo ou día, comprometinme conmigo mesmo a inmortalizar de algún xeito esta escura etapa que nos tocou afrontar. Case a totalidade das vivencias narradas son reais. Tocarache a ti deslindar realidade e fantasía. Iso é o que máis me gustou.
ti estás lendo non sabes se iso lle pasou exactamente ou se iso lle pasou na súa mente. Entón, pois, eu recomendo moito. Ademais, outro punto moi positivo é que non é un diario, non vos ides a topar un diario triste, como a case todo o que lemos da cuarentena, falando das típicas sensacións da cuarentena, non. Vai máis alá e deixa vos bo sabor de boca, de verdade. E é tan jamberro como era Xulio no instituto. Así que recomendo vos. E sen máis, estou rompendo as pernas, mando-vos quises a lotes, anímovos a participar no reto lector de libros e outros contos, xa sabedes, aí estamos polas redes, a seguir a Barbie Books, a botarlle unha bixotada a todos os libros dos que falei, a comentarme por aquí se estades de acordo ou non, que a mí tamén me gusta debatir, e sen máis mando-vos quises a lotes, xa sabedes, a vida con libros é máis vida, e vémonos moi pronto. Chao! Dios que te criu, Dios que te criu, Dios que te criu, malana que te pare.